Bueno, como sabedes, vamos proceder aquí a presentación de Sector de Fouti, o libro que acaba de publicar. E contamos aquí con presencia do ex-catedrático. Eres ex ou eres ex? Mantén, porque mérito non pedistes. Ahora mesmo son profesor honorario. Honorario. Para ser emérito hai que ter 70 anos. A ver se chegas a eles. Cuéntas aquí en un micrófono. Entonces hai unha figura que se chama profesor honorario. Para non chegar a emérito. Por se acaso No, non chegas. o emérito hai que ter 70. Por se acaso non chegas. Non che honorario. O sea, pero non che pagan ni Bueno, tes maneiras de ir. ben, pois este señor que foi un empresario que acaba de ser, pois teño que agradecer que este aquí presente. Para mí é unha persoa moi importante, porque foi a primeira persoa que me ensinou a ler e a escribir. Ler e escribir é fundamental, porque se non podes chegar ao mesmo significado e ao significado. Entón, a xente debería de ensinar a ler e escribir. Entón, este señor foi que me ensinou a ler e escribir e sobre todo a estar no mundo, que ainda é máis importante que saber ler e escribir. Entón, deixo as súas breves palabras, que son breves. Breves. Pois ben, Non porque se ponga xente, sino porque o importante non supero, nin o que o importante é este libro que nos une aquí hoxe e que ven sendo o segundo libro individual de Xoán Carlos despois de unha longa tempada sin publicar con actos presenciais en libros colectivos e sobre todo acompañando, que iso sempre me parece unha cousa moi interesante e que conecta moito con toda a súa maneira de traballar o mundo literario, que é o da relación da literatura nas súas diferentes facetas co mundo da arte. E hai unha serie de catálogos ou de publicacións onde se combinan pois literatura e arte de Xoán Carlos con expresións plásticas de outras. Pero o seu segundo libro xa había aproximadamente 9 anos, non é dicir, que publicou cada vez. 94, 94, 2014. de todas maneiras, ele se xeraba un pouco no de ler e escribir. Eu podería dicir outro tanto dele. Como son máis vello, pois, cando nos conocemos, eu se sabía ler e escribir. Pero non sabía moitas cousas que aprendí das moitas, longas e variadas e diversas, casi sempre agradables. Nunca discutindo por nada, cousa que parece imposible, porque realmente sí. E así, neste caso, con xente que máis ou menos tratas habitualmente. Sempre hai puntos de roce que ás veces tamén son moi positivos para aclararnos na nosa vida cotidiana. Pero non recordo, mellor exemplo, sinceramente non recordo. E non aquí, agora mesmo, non xa pensando neste acto, nunca me recordo terme tabeado mínimamente con Xoán Carlos os meus múltiples anos que transcorreron desde que nos coñecimos. E coñecímonos nunha situación non de igualdade, porque na relación, por moito que a xente quere ir de guai e de chachi e de lo que sea, sempre hai unha relación de poder entre un profesor e un alumno. Mírese por onde se mire. Entón, o profesor é consciente de que, chegado o momento final do curso, pois vai poder falar contigo, non que queira, pero que te pode levar por un lado ou por outro, de mil maneiras, sin que ti teñas a máis mínima posibilidade de levar a contraria, e viceversa. O alumno sabe que pode ter moita relación con o profesor, levarse con o profesor, pero que en definitiva depende das súas aspiracións para o que sexa na vida, pois
que ele fixo ao longo dun curso académico. Quero dizer que mesmo nas circunstancias que non recordo ter tido discusións de ningún tipo. Son Carlos, o que creo que é bo. E hai nese ámbito que é onde nos conocimos. Un edificio que hoxe é Facultade de Ciencias, desde que existe a Universidade da Coruña, pues está ali a Facultade de Ciencias, onde se imparten biología e química, pero que na época en que estudiou Xoan Carlos, pero outra xente que está aquí presente, pois albergaba tamén as titulacións que había relacionados con o mundo en líneas así moi amplas, que podemos chamar letras ou humanidades ou de calquera forma parecida, e nunha delas era onde estaba. E creo que tamén económicas, non? Onde estaba. Sí, porque despois se pasa. Despois económicas fixeron un edificio máis arriba que é onde eu dei as miñas últimas ou penúltimas, porque como xubilado non estou e aquí hai cambios de calquera tipo, mañá mesmo veñen tens que volver a impartir a docencia e me teñen que mandar outra vez para ese sitio que está ali arriba, máis no monte ainda, que é un edificio que se fixo por económicas en que acabou sendo Facultade de Filoloxía. Pois aí é onde nos coñecimos e onde partimos moitas horas nas aulas, moitas horas nos pasillos e, sobre todo, moitas máis horas, creo, na cafetería. Vou contar unha pequena anécdota que escoitei ao foi un tempo de cambio de Facultade de Filoloxía máis tarde. E unha vez unha reunión de decanos de todas as facultades de letras de España, a La Laguna, en Tenerife. E reconocen a moita xente que non conocía de nada e que, por suposto, non volvín a ver na miña vida. E conocen un deles era decano da Facultade de Filoloxía de Cádiz. E estábamos na feira, na calle, ou alguna cousa, nun descanso das actividades que ali se desenvolvían, e o tipo nos estaba contando e dixo, é que o despacho non o uso nunca, de vime o despacho. Nunca vai de curso 3 ou 4 veces. Eu o despacho na cafetería. Non, eu nunca cheguei a eses extremos do extecano, supoño, de Cádiz nos anos 90, que por aí era a final do século, en 1000 anos pasados, cando tivemos esta reunión en Canarias. Eu nunca cheguei a ese extremo. Chegou unha época en que me tocou exercer de decano, pois, exercer de algo. Pero debo confesar e confeso sin rubor de ningún tipo que eu atendín tanto ou máis na cafetería como no decano. E a xente non lle parecía mal, porque era moito máis directo. Se a xente sabía que se acercaba, se preguntaba, mira, queríamos facer tal cousa, que pensas, e xa resolvías o problema aí tomando un café. Pois prefería que non ter que andar buscando e está o decano, ou cando vai vir. Pois, xa antes de ser decano, pois xa terminou de partido con soldados e con outra xente, evidentemente. Pois moitas horas de cafeterías, de despacho, de cafetería, unha cafetería que, bueno, que tiña un pouco de todo. Claro, na que se podía falar, e na que se podía, pois, debater do que se fixera. E entón, non sei se na cafetería, non sei se non un despacho, porque unha daquela era subdirector, porque era o Colexio Universitario da Coruña, da Universidade de Santiago, pois eu era, naquele momento, subdirector dese centro, que un grupiño de alumnos, pois,
este libro que fixen nestes días. O sea que isto, o que aquí está, é novo, pero non é 100% novedoso. Moito do que aquí podemos ler e podemos ver, porque non se vou fazer adiantar por aí, me encantaron as ilustracións. Non sei se ti tiveches algo que ver ou foron. Non, ese foi o noso diseñador gráfico. Bueno, eu sou diseñador gráfico, que non teño placer de coñecer, pois debes agradecer Moito. este magnífico traballo que amplía, desde logo, a lectura do libro. E que comenta como se citábamos antes, da relación entre diferentes artes preciosos da palabra, ou da escrita da letra, pois. Pois aí, fixos ese recital, que creo que tuvo gran éxito de crítica e público, e non me digo de broma, que creo que foi así. E a partir de aí, pois, iniciouse unha serie de colaboracións que sempre acabaron coa publicación dunha revista que non sei se reparastes ou escoitastes ou supervisión da televisión ou non viva un tempo non dos últimos 3 horas, as 12 por aí, un informativo que a Universidade da Coruña pois suspendía o pago de material. Non me vimos en o xornal, non me vimos, seguramente veña, que non ten cartos para material. A partir de hoxe ten que suspender os pagos que le den as compras. E a partir de hoxe, pois hasta que se acabe o exercicio económico, que é o 31 de dezembro, pois non sei que van a facer, sinceramente. E non poden comprar nin folios, nin tizas, nin cousas desas. O material, acabou sin fotocopias, nin nada. Bueno, iso. Unha situación de precariedade prácticamente extrema. Extrema non era nos anos 80, os dos 80, que foi cando tivo lugar esta experiencia levada adiante por Xoan Carlos e algún outro compañero, que ao centro no que eles estudiaban e que teña unhas partidas para organizar algunhas actividades culturais ao longo do curso, pois a cuantía das partidas é tan pequena, pois que o único que se podía facer, e o responsable era eu, e non era eu que quixera fastidiar a xente, todo o contrario. Multicopista, como nos tempos do antifranquismo, a multicopista non era unha de Manivela, que se era eléctrica, pero era chulero. Se eche follas arrugadas, se eche máis tinta da bebida. E nunha multicopista moi de andar por casa, moi cutre, era donde apareceu, cando menos o primeiro exemplar da publicación. E era tirar o número de exemplares, picarlos naquelas follas. Todo a la losa. Sí. Era unha máquina de pedales, era unha máquina eléctrica, porque non había, picar todo aquilo, ou prendarse as mans de tinta, sacar todas as follas ben embrugadas, separadas, facer os montos correspondentes, facer unhas portadas que facía un rapaz que hoxe perdí na pista. Chamaba Chamos, eso. Que non volví ver na miña vida, pero que recordo, non sei que hai tempo de momento nese edificio, pero que recordo xa cando nós marchamos dali, seguían colgados os murais feitos en papel de envolver. Pois imaginade, e ali os deseños do Xanos este, pero que tiñan o mellor 2 metros e pico. 2,3. Moi grande. E ali estaban vinculados nos pasillos dese edificio, cando marchei dali a traballar ao outro edificio, siguen ali vinculados. O que quere dizer que non tiñan mala aceptación nin das autoridades académicas daquela, nin das posteriores, nin das que viñeron, non sei hoxe. Entón, nesa noticia, pois se fixeron as
as ilustracións dos rapaces fixados, máis o reparto da larga multicopista, a distribución das follas, grapar e tal, e logo tamén colleu un cacho de fiso e un misto dos de madeira, e deriva que o fiso pegaba a contraportada da revista e cunha lenda que poñía: se non che gusta, ti non se che daba un misto para que te prendes eso. Esa era a literatura que facían ali. Soltamos a maior parte dos, se non corrixen que hai tempo que non os vexo, as revistas tienen as máis feas. Eu creo que a maior parte dos textos que me parecían os asinables. Sí, sí. Bueno, Había algúns que eran colectivos. Sí, había uns que de colectivos. Tamén, me conto por isto, aquí os textos chamase con Rosel, unicornio, de escenarios de traballo de Susano, os textos están sen asinar. Aquí están os originais. Entón, entraba a dúbida de si na revista, pero bueno, unha revista se recorda que en asinamos, non creo que a maioría. Sí, sí, nada. Os textos colectivos eran poucos. E había, ao tempo, textos colectivos, a pesar de chamar colectivo Rosa. Para parte das revistas era un colectivo non só da escrita, senón tamén das presentacións. Eu recordo de fazer varias presentacións. Algúnas que non acabaron moi ben, non acabaron ben de todo. Ainda que tamén confeso que non me entrou nun sentido da culpabilidade. Eles eran estudiantes que non dispuñen de grandes medios económicos, tampouco, pero eu cobraba todos os meses. Mal que ben, eran outros tempos como eran vistes, que nos queren poñer a todos a poñer nas portas dos grandes. Entón, se íbamos a facer a recita do por aí, eu poñía as medidas. E, xogando coas palabras, evidentemente, me veí sacar neles. Eles o nome, pois a bebida, se echamos Ronsel, pois non nos deu un cuba libre de xinena, non? Que veis? Roupa. Non sei. E roupa un grupiño, tampouco numerosísimo, pero un grupiño de xente que sempre levaba alguna compañía. Non lle ibas dicir, ti non, que ti non és desta banda, ti eras de por aí como podes. Non, todo o mundo participaba do congreso para tomar, pois, vamos, tiña que ser grande malo. Non podía ser un ron de un Bacardi. Eu recordo un ron negrita, que era unha bebida que patrocinaba a un equipo de baloncesto que ainda existe, a Xuventude de Badalona, que era ron negrita e Xuventude. Despois empezaron a prohibir o financiamento dos clubes deportivos con tabacos e alcoholes similares e desapareceu o ron negrita. Pero era un ron pésimo, recordo que era infumable, intragable. Pero se recordo unha noite en Compostela que un colega que me decía se nos puxo a parar por culpa do maldito ron negrita que patrocinaba o Xuventude. Pero, non queres meter aos cativos hoxe por aí calculando de copas de fin de semana, pues leva ás veces a situacións non é nada. Non, pois aquela de fora. Así, o normal é que non pasas. Todos bebíamos algo, e sobre todo cervezas. Unha cousa que se contaba mellor, o sea, cando debes parar, e temos unha foto que eu, agora non sei onde teño, pero que teño moitos anos no meu despacho non recital para un despacho con postelado con gafas, non son gafas esas, ou no outro. Non, foto que teño son máis, que presentaches nos. Sí, están ali con gafas de sol destas negras, pero un parque está subterráneo que era ser de noite, non serás nada, noite, leite. A veces andaban chamando a atención por aí, pola rúa e polo local, e tomando, evidentemente, as correspondentes bebidas acordes con o nome. Entón,
revista non era só esas recitais nas manos académicas, senón tamén era a literatura, levar a poesía, levar o espectáculo a outros ámbitos fora dese mundo que me fe. Despois, cada un marchou polo seu lado. Eu, sin vendos a todos, do que menos noticias teño é de Cordado, que sei que anda polo Corvo, ou andaba, non sei se por aí, e que andou antes por Montmellero, porque teño visto moi de vez en vez, e a mesmo me pode haber deixado. Dos outros non. A mí Inare teño visto moitas veces pola Coruña, teño coincidido con ele en moitos sitios, incluso cando Andrés Ibarboza foi presidente do goberno español, chamándose María Mar, metera este país en principio nada belicoso, nunha guerra de nin lle ía, nin lle viña, nin a guerra de Irak, absurda, pois eu pensaba facer unha actividade contra a guerra, con poesía e música, e falara con Miki Nervio, fora tocar con os seus colegas de blues moi ben tocados, contra a decisión estúpida dese máis estúpido chamado a Sergio Iglesias. Coinciden con él bastante en C, porque él vivía en profesor de C, vivía en Corcubión, vino moi metido na política, non sei agora se era concelleiro, do Berigar, que era moi Berigar era moi amigo do alcalde que fora de toda a vida prácticamente desde que hai eleccións de Corcubión, do Mouza. Eu non sei, pouco metido neste mundo do ronsei dos anos 80-90. Sí, eu teño tomado unhas cervezas en un café con él, por aí. Tamén en C coincidimos, pero tamén en máis sitios, como Manolo Cortés, que eu vexo con frecuencia na televisión, non supoño que a xente que ve a televisión galega poderá verlo. E tamén o vi unhas obras de teatro, entón, pois, evidentemente, todos nos vamos facendo maiores, cada un tira por un lado, outro por outro, pero eu penso que o espírito dele, a pesar do paso de tantos anos, que se conserva en moitas cousas. E a mí, a lectura deste libro, pois, trouxeme a cabeza 20 anos atrás, e anos que seguiron eses 20 anos ou 10 anos atrás. Non é que non nos podamos volver a vivir esa época, pero, bueno, a vivir, e ben vivir. Entón, conectamos xa máis un poquinho co libro. Eu non vou dicir, porque sería unha estupidez que dixese, que sectores de fogo, unicornio de ceremonias, que cabalgas os sábados, é o mesmo, non. Non é o mesmo. Pero, sin saber nada da historia, tachamos os nomes e deixamos os textos puros e limpos, os misturamos, os repartimos por aí. Non creo que haxa ninguén. Entón, sin facer unha escolla, unha selección previa, decir este, ou este de aquí, este de aquí, non. O chouba, que tal, a ir por aquí, misturados, ninguén creo que pode dizer que son textos que non teñen nada de veres. O sea, que a cabeza pensante duns e doutros, en parte, é a mesma. Entón, que me escribe isto, pois
posiblemente non teria escrito isto si hai uns cantos anos, tantos como 20, máis ou menos. Claro, porque eu estaba falando de pues hai 30. Claro, Isto é do 94. claro, hai 30 anos, claro. Son 30 das revistas, 20 desto e 10 do teu primeiro libro en solitario. Isto somos xa honorarios, médicos. Claro, pois eu daquela tiña 30. Sí, claro. Entón, por eso podía beber arroz negrita e cousas desas. E non en pequenas cantidades que voy a ter. Entón, claro, anos. Pero bueno, cos 20 que hai entre este libro. Pero que si tuéramos aquí as revistas de Ronsel e collemos os textos nese caso, ou algúns dos colectivos, ou asesinados por Juan Carlos Rodríguez, e os pasamos por este libro, os traemos estes, pois é un continuo. E aí salen dúas cousas. Unha, que Juan Carlos non só sabía, pero a mellor non que falamos isto, porque Juan Carlos tiña moito peso naquele colectivo. E creo que é así. Se non é verdade, eu estaría para desmentirme, que non é que fose que se fixese o que ele fixese, pero que as cousas que ele decía, que ele pensaba e que ele pensaba que se debía facer, que se materializaban naquelas revistiñas moi modestas, e eu quise plasmar despois neste libro, que por certo ten unha segunda edición que isto foi publicado. Entón, si a unha persoa que non saiba nada, que quitamos os nomes e lle repartimos eses textos, eu creo que saben que a persoa que escribe que participou no uniforme de Cenores e que agora os presentes sectores de foro, pois é a mesma persoa. Independentemente dos contidos dos textos, pero hai aí detrás unha forma de entender o mundo, unha forma de entender a literatura e unha forma de entenderse ao mesmo, porque isto é autobiografía pura e dura. Hai moitas cousas das que están aquí escritas non as lerá nunca, pero cando estaba lendo decía, isto xa o conozo, e non o conozo, porque son cousas que lle teño escoitado a Xoan Carlos da súa vida persoal. Pero na biografía persoal de Xoan Carlos tamén hai moito aquí, e na biografía persoal de Xoan Carlos tamén hai moito. E ele existe moito neste libro, ese ser a vez uno e non teño, uno e moitas cousas. E moitas veces non saber que eres e que non eres. Algo que, en certa maneira, nos pasa un pouco a todos, pero que move moito todo o que Xoan Carlos quixo facer desde os primeiros momentos que empezou a escribir, al menos a escribir a la autor. Xa non escribir normalmente para si mesmo. Despois, se yo pasa aos amigos en sarmeletas de cafetería, se yo
se me din ti como definirías este libro, eu diría que é poesía. Como está a poesía habitualmente uns ordenados debaixo de outros sen ocupar toda a liña. Pero claro, pode ser relatos, pode ser moitas cousas. Pero basicamente diría que son reflexións poéticas presentadas en forma de textos máis ou menos de prosa. E chamame moito a atención dúas cousas. Unha do principio do libro, que esta distribución, isto se podía ser perfectamente poemas, non sei se fixeche, eu non, se non fixeche ler, quedouche, non? Sí. Isto pode ser un poema. Bueno, pues sobre seguido... Bueno, está ben. Que a secuencia dos... Bueno, utiliza a música, pois a seguinte, só baixinho, moi baixinho, casi imperceptible. Había que estar, e pasas a outro, e outro parte. Quero dizer, a un punto que por toda a función. Un filo conductor, exactamente. Bueno, entón, isto, como non fixeche saber, pois, quedouche moi ben. Pero outra cousa que reparei, que supoño que isto se o faría breve, é o colofono, o almaroque, que se chama tamén en galego, que agora deixouse de utilizar. E que a mí me gustou moito e me interesou moito nun tempo en que eu traballaba con outro magnífico alumno que tiene a sorte de ter, que por certo non te vin que sabía de aspecto, eu non ando en Facebook, nin en Twitter, nin nada disso, pero podes caer de casualidade abrindo outra cousa que che veña plaza. Entón, batín con unha noticia deste acto de aquí de agora e vexo Ernesto Vázquez Souza aplaude esta noticia ou aplaude a música, algo así. Entón, xe digo, non fixen un Facebook, un Twitter, un penso, pero estou libre, por tanto, de sospeitas, porque pobre concelleiro de Madrid, que xa quere pouco menos que fusilar por decir esos chistes. A mí non me fan ninguna gracia, o dos chinos non, o dos xudeus non cero e tal, pero tres de fusilar non me viu. Pero a mí eso non me van poder fazer, poderme fazer outras cousas, ou collarme por outros sitios por aí, porque xa digo, non. Pero, ás veces, pinches que xa parece aí. Bueno, pois, Ernesto Vázquez Souza, que como digo, foi un magnífico alumno, e foi un magnífico amigo, que tamén ten un meses, estaba moi obsesionado con isto dos albares, porque Ernesto fixera unha tese sobre Anxe Casal. Entón, Anxe Casal, como todos sabemos, pois fora o que montara aquela editorial primeiro lá, con Carme Alvarez, despois sempre a súa conta de nós, primeiro na Coruña, despois trasladouse a Santiago, que uns bárbaros o mataron sin piedade de ningún tipo. Entón, se alguén tivo a curiosidade, se o sabe, se non a tivo, se algún día caen nas mãos algún libro de editorial Arnós ou de editorial Lar, pois se vai ao Almaroque ou ao Colofón, verá que sempre procuran buscar unha data senlleira para indicar que o libro se acabou de inventar nesa data. Cousa que é mentira, porque se logo miramos a orden dos libros, porque levaban unha numeración, que se aparecen libros con o número de orden
posterior, antes que outros colaboradores, que se acabou de emprendar en xuño de tal, día de San Xoán, non sei que, pois teria que levar un número posterior, aunque se acabara de emprendar en abril. E non, resulta de abril, todo o número 53, e non tengo 50. Pois eu digo que é mentira. Pero, buscabas esas datas significativas. E a mí chamou a atención isto que agora xa non se veo. Usamos moito galaxia, supoño que na línea esta de Nancy Casal de nós. Pero tampouco fan, tampouco. Entón, este libro, Sectores de Fogo, acabamos de compoñer o día 14 de abril de 2015 en Santiago de Compostela. Non é o que digo que non é casual que é o 14 de abril. Se é casual, que non é moi ben. Non, porque despois, primeiro, para que fose a propósito, porque despois foi ese día. Claro. Pois o mellor foi o día 10. Non, foi o 14 de abril. E brindamos por esa cousa. un futuro republicano, galego, español ou universal. Pero bueno, de verdade que a mí disfrutei moito o libro. Pediría que non deixaches outros detalles, materia que se aborda. Insisto no que me gustaron as ilustracións que penso que complementan. E dos cochinos, eu tenho un cochino que me regalaches que viña todo. Non sei se está. Me regalaches un coche destes de miniatura que mostras que vale de mí, xunto con unha foto túa de cando eras pequeno, con un camión de música. Non tampouco. Non, foto sí. Non te das como regalares. Ten unha foto túa de neno, con un camión nos brazos, Pegaso. hai unha marca así que se pode ver. É un coche destes miniaturas. Bueno, pois iso, todos os meus parabéns. E así é. Bueno, pois, se non digo máis. Non. Agora, que empeza a Roma, pois vai ser que empeza, se fos a Roma, pois vai a meter as calzas, con respecto a Roma, porque... Despois é, bueno. Ben. Cortar esta navalla é delito, porque ten máis de 12 centímetros de folla. Esta navalla somos nós. Gravouse moitas veces, cando a todas as demais navallas, no pau que se puña no centro do campo das festas, para que todos estivésemos desarmados e tivésemos a mesma oportunidade de matarnos as unas aos outros. Ninguén ten que saber quen a ten, porque un día hei vir para que ti me mates con ela. Estou no límite provincial entre Lugo e A Coruña.
Levo 5 días sen dormir, conducindo ininterrumpidamente por estradas secundarias e sinuosas. Preciso comer, pero o restaurante da gasolinera do límite está pechado. Non me dei conta de que hoxe non é día de picabois e de que a xente que anda na estrada e ven traballando os domingos xanta na casa como os propios mesoneiros. Nestes días, 5. Tiven tempo de reflexionar vastamente sobre as enfermidades chamadas mentais e a infelicidade contumaz que padecemos pola súa causa ou polas súas consecuencias. Ou polas dúas a un tempo, con promiscuidade de viceversas. Sexa como for, aquí estou eu apremiado pola fame e conducindo este putingo que vos constitúe a miña única fortuna, xunto cunha tenda de campaña e o resto de útiles, facenda que todo cabe e sobra na maleta deste carro de combate contra o infortunio que é o goberno. Ven resultando curioso que aquelas e aqueles que tendo cualidades suficientes para facer calquera cousa non sexamos quen de evitar que nos alimenten e nos amen seres acarolados a nós. Non é sen tempo que arrecademos os carácteres, destruamos os documentos de identidade e nos poñamos arraitados ante a galaxia. Hai hoxe 20 días que batín contra todas as portas da casa proferindo ameazas múltiples. Petei con saña na tampa do sulfonero do noso cuarto. Doeume a min máis que a madeira. Sobre todo cando facía que os obxectos innúmeros que estaban derriba del, calados e quedos, tomasen pulo terremótico co meu proceder. Por último, esnapicei contra a parede un merliño de sargadelos que emblema e tótem da miña xinea. Despois marchei furioso de ambular sen fin ata que me presentei voluntariamente días despois nas urxencias dun hospital. Neste establecemento sanitario foi onde me receitaron custodia de gardas privados alén de sen cometer delito, nin falta, nin palabra máis olca ca outra. Ingreso involuntario unha simple comunicación ao xuíz. Uno sobre os dereitos civis e constitucionais. Ainda que esta é unha historia que non se vai referir agora, xa vos adianto que se relatará como a cama metálica de hospital a que preventivamente permanecín atado durante toda a noite, de mans, pernas e cintura, se levantaba en aire comigo en riba, describindo o facer eu forza trompicóns polo cuarto adiante. Tiñas que chamarte Aurora. Estabas acalautrada, abandonada a túa sorte desde que saíches da unidade. Abandonada a psiquiatra de Cuco, que tanto lle diña, que tanto lle tiña o que ti te queixases, o mal que estiveses. As consultas duraban 5 minutos e o horror outros 4 meses. Non sentías sensación, non sentías sedación, decía a psiquiatra.
estabas cansada. A visitadora médica dos antipsicóticos entraba antes que a ti na consulta. Combinamos unha acción de castigo. A eles tanto lles dábamos e a nós xa nos daba todo igual. Finxiches unha crise moi aguda en urxencias, tanto que, ainda que son reacios a dixer o psiquiatra de garda, chamaron. A garda facían noutro hospital, onde se encontraba a unidade psiquiátrica de agudos, pero a terapeuta de Aurora facía na casa. Nos a sabíamos por desgracia. Por iso, cando saí do garaxe, xa estaba eu detrás a rebuza. Compraran un despezamento, un Seat 124 2000 do 79, pero que tiña a relación peso-potencia suficiente para hostigar o BMW que me precedía. Ás 5 da mañá non hai moito tráfico, e se veñen atrás de ti, instintivamente tentas fuxir. Aceleras coa mesma progresión coa que o teu corpo se contrae. Sentes medo de espetarte co teu bólido carro, pero sentes máis medo aínda do impacto seco de min contra ti. O teu coche enrúgase contigo dentro, o meu enrúgase máis. Por un momento, sentes que non podes aturar máis a opresión da camisa de forza química que che poño dunha maneira irresponsable e desproporcionada. A miña carne é menos resistente que a chapa do aceiro, se é que existe o aceiro. Quero escafarme do meu corpo, pero o Diagnostical and Statistical Manual of Mental Disorders instituíu a usura e cursou orden de internamento de cadaquén en cada seu corpo manicomio. Este magnífico poemario de relato contável e enseñaría financiera constata que, aínda que paguemos o rescate do noso secuestro, sempre quedaremos a deber. Aurora vai sair polo seu propio pé, intacta, porque a tecnoloxía a protege. Ergueuse a hora do xantar e eu penso nos seus rosáceos dedos, cansos de tanto botarse fora de mí. Despertei cunha voluptuosa magnolia, orballada e aberta entre as cosas. Sorprendíme coa navalla aínda na man esquerda e tan lúbrica flor, esbarando pola porcelana do váter. Sentín abrollar outra planta dun vermello escandaloso na cunca da man dereita, mentres con ela facía presión no tubo.
O meu corpo comeza nos meus xenitais.